It seems that things just ain't right. Yeah. It seems that things just ain't right. Benvidos un día máis a Ondas Novas. O meu nome é Ladi González e hoxe estamos con Charo Pita. Comenzamos. Ben, pois hoxe é un día moi especial porque estamos cunha persoa moi especial. Hoxe estamos con Charo Pita. Charo é escritora, actriz, contacontos, pero queda, como sempre dicimos, queda moitísimo máis claro para a nosa audiencia se ela mesma di quen é e un pouco a que se dedica. Pois, boa tarde. Bueno, pois o meu nome é Charo Pita e eu pois sempre me presento con da mesma maneira profesionalmente que nací na idade de 6 anos cando rematei de ler o meu primeiro libro e a partir de aí pois empezou a desenvolverse unha afección que non parou ata agora mesmo. Aí sigo como lectora e como lectora que son pois gosto moito tamén de poder crear as miñas propias historias. O que me gustaría ler pois intento escribir. Un xeito moi curioso de escribir como naceches, non? Cando leches o primeiro libro. Eso un pouco que quere dicir para os que non entendemos moi ben. Bom, mira, eu teño moita creencia pola infancia. A min pareceme que os rapaces nin cousas estupendas. Unha vez nun destes documentos que a veces mandan de broma, nas que aparecen pois respostas de exames dos rapaces de primaria e de secundaria, aparece unha resposta que me chamou moito a atención e a resposta era cando tiña que falar de Mahoma e a resposta empezaba dicindo Mahoma naceu a idade de 5 anos. Mira, sí, nacer a idade de 5 anos, non? A quen se lle ocurre poñer iso, é o primeiro que pensamos, pero realmente a min dame moito que pensar, porque realmente podemos nacer de moitas maneiras ao longo de toda a vida, é dicir, que o nacemento non está suxeito a que sexamos paridos de alguna maneira, non? Senón que imos nacendo de diferentes cousas ao longo da vida, e entón eu tomei conciencia de que realmente eu non sei moi ben cando rematei de ler o meu primeiro libro, se foi con 5, con 6 anos ou con 7. Bueno, eu puxen así como a idade de 6 anos para tomar un pouco de referencia e decidí non utilizar ese erro, que ás veces os erros son maravillosos, porque ás veces os erros como van máis alá do posible, non? Levarnos da man cara ao imposible. E eu penso que é o que fai un pouco este Mahoma que nace con 5 anos, non? Fixeme a mí nacer con 6 anos cando rematei de ler o meu primeiro libro, dicir que eu realmente nacín ao que son agora profesionalmente e tamén persoalmente, non? Amante das historias, tanto no formato de libro como no formato oral, como no formato tamén do cine, pois con 6 anos, eu nacín aí a todo iso. Digamos, marcar un pouco a diferencia entre, como ti dixeche, ser parido e comenzar unha vida, non? Sí, ser parido de outro xeito, non? É dicir, ti es parido cando naces a túa nai, pero a vida vaiche parindo varias veces de diferentes maneiras e para diferentes cousas. Pois, como xa dixemos, es actriz, escritora, contacontos, faz un montón de cousas, pero con cal destas profesións ou aficións comezaches primeiro? Bon, é difícil dicilo, pero eu creo que realmente co primeiro que empecei foi que quizá fíxate coa escrita. Eu creo que é o que levo facendo dende sempre, porque eu lembro que teño na casa aínda a Voz de Galicia hai moitísimos anos sacaba unha especie de suplemento en branco e negro pequenísimo, creo que era os sábados. Nese suplemento, pois, ás veces pedía, bueno, facían como, non sei se era exactamente concursos, xa non me acordo. Sei que pedían aos lectores que mandaran contos, e eu escribín, tiña 11 anos, e escribín, e teño aínda ese que sería o meu primeiro conto publicado, con 11 anos aí na Voz de Galicia, nese pequeno folletín que daba nos fines de semana. Con iso quero dicir que o da escrita eu creo que o levo desenvolvendo dende hai
moitísimo tempo, porque non é exactamente escritora cando te publican, sino que creo que moitas veces cando ti faz esa tarefa, non? De desenvolver a palabra día a día nun folio, por gusto e por placer, porque se non facemos as cousas por placer, xa me dirás. Claro. Pois, entón digamos que de corazón, de alma, eres escritora, non? Eres unha vida dedicada á literatura. Sí, pero es que é difícil. Eu creo que eu sou un amante das historias. O Mm. primeiro que fixen, digamos que o primeiro, como ti me preguntabas polo primeiro, pois o primeiro foi, eu creo que o primeiro que desenvolvín foi a escritura. Tamén, claro, o oído moi afinado aí a todo o que se contaba. Pero eu realmente non creo nin que sexa nin narradora oral ou contacontos ou escritora. Eu creo que realmente o que son é un amante das historias. Entón as historias, eu se pudera facer cine, pudera facer un guión de cine, faríao tamén, porque é outra maneira, non, de contar historias. De feito, o meu fillo pois está enfocado cara a iso, porque creo que tamén leva un poquiño o verme de contar historias. Sí, porque de feito se nos fixamos un pouco, actriz, escritora, contacontos, incluso ca música, a finalidade de todo isto é transmitir unha mensaxe ou contar unha historia. Sí, No, porque nas cancións tamén, Claro. no libro álbum que saquei agora, digamos que as letras son poemas e os poemas contan historias tamén, é outra maneira que non o podo evitar, sabes? Creo que iso é no que me sinto máis cómoda. Cal é o teu público máis habitual? Tes libros un pouco enfocados máis cara a literatura infantil, outros xa literatura máis destinada a un público máis adulto, pero cal é o público teu máis habitual? É que depende tamén, máis habitual cando traballas como narradora oral, o máis habitual é a infancia e os bebés, ainda que conto para adultos e conto tamén bastante, pero bueno, é digamos o que máis reclaman, o que máis chaman. Pero na escrita tamén teño bastantes libros infantís, pero realmente tamén desenvolvo unha labor para adultos, porque tamén me interesa moito. Teño un libro de contos para adultos, un libro de poemas tamén. Bueno, este ano gañei o Manuel Murguía de narración breve para adultos, o premio. É dicir que o que máis reclama o público en xeral, as bibliotecas, as escolas, é a narración oral para nenos, pero xa te digo, eu teño tamén moitísimo repertorio para adultos, moito escrito para adultos que espero ir pouco a pouco publicando, e tamén é un público que me interesa. Porque di que crees que sucede na cabeza dun neno para que se emocione máis a priori, normalmente, que un adulto, o contarlle unha historia? Sabes o que te pregunto? Sí, entendo perfectamente, pero fíxate que non estou de acordo. Non? Non, eu creo que o adulto que se emociona, agradezo moito que me fagas ademais, porque eu creo que nos movemos ás veces por tópicos, e eu creo que claro que sí, que os nenos debecen polas historias, pero tamén os adultos. O que pasa que a priori hai unha idea e unha especie de idea preconcebida de que as historias contadas son para peques. Pero no momento en que os adultos se enganchan con tanta facilidade como os pequenos, volvense fans absolutos. É dicir, eu creo que unha boa historia non ten idade, pode ser realmente adaptar e narrar para todas as idades, e todos os públicos debecen polas historias, porque fíxate, é que non nos podemos desprender delas. Desde que narramos a nosa biografía xa empeza por ser unha historia, e os adultos estamos constantemente metidos en historias, non? Desde todo é unha historia, desde moitas veces, fíxate, cousas como a religión, cousas como a economía, cousas como a historia, pois están artelladas como contos que nos contamos e que queremos neles, e moitas veces non son máis que iso, que historias. Crees que se está perdendo a tradición oral, de contar historias de maneira oral? De maneira oral, pois eu creo que
estáse desenvolvendo noutros ámbitos. Eu creo que antes o ámbito de contar historias estaba principalmente no ámbito familiar. E agora, bueno, creo que cada familia e cada persoa é un mundo, pero así a nivel xeral hai unha preponderancia da imaxe frente ao auditivo. Entón tendese máis a mirar historias na tele, nos videoxogos. Quizá iso sí que acontece, non? Pero eu creo que non nos podemos, non somos a través do que nos contan e do que contamos. Entón, de alguna maneira, o que creo é que está variando, como te dicía antes, o ámbito no que se desenvolve, pero que non está desaparecendo. Simplemente está tomando outra forma. Que queres transmitir coa túa obra? Xa sexan libros pois de literatura juvenil ou infantil ou adulta, que queres transmitir? Unha mensaxe común? Pois creo que non hai unha mensaxe común. Home, está a mensaxe común de que, digamos, de que eu son a emisora, como emisora deses libros, desas mensaxes ou desas historias, pois lóxicamente hai unha serie de temas ou de leitmotivs, ¿no? Que si hai cosas que me interesan, ¿no? que non podo evitar, que de alguna maneira sempre están aí. Pero non é que quera, porque, fíxate, non é que quera comunicar algo, porque eu creo que non hai que ser soberbio. E creo que é importante ter moi presente que ti, como narradora, lanzas historias, pero nunca sabes exactamente que é o que recibe o ointe. Porque digamos que en cada historia que ti contas, o ointe proxectase a si mesmo, entón recibeo de maneira diferente. Entón eu non creo nas historias que levan unha mensaxe dirixida, sino que creo nas historias que de alguna maneira resultan suxerentes e deixan ao ointe ou ao lector a capacidade de soñar a través delas, de soñarse. Unha reflexión moi interesante. Tamén a dixo algo parecido o Leo R.M. Capona, que tamén é un escritor que vou aquí fai 2 semanas, dixo que o bonito da literatura é que ti sabes como emites, pero nunca vas a ver como se recibe. Nunca. Eso é unha reflexión bastante interesante e a verdade é que realmente é o bonito da literatura. E sabes, é moi importante. Además, alegrome de que veña eu aquí como a reafirmar o que xa se dixo, porque pareceme moi importante, porque neste momento, sobre todo para a infancia, ainda que tamén un pouco para os adultos, hai un tipo de literatura que realmente a mí é que me dá moito medo. É un tipo de literatura que pretende, de alguna maneira, lanzar mensaxes obxectivos e claros, co cal non é literatura, son libros, é outra cousa, é dicir... Sí, son panfletos. Sí, é outra cousa, porque a literatura non é iso. A literatura é algo que ti lanzas e que como un boomerang volve a través do lector, pero volve cambiado por el, pola súa ollada. Ben, pois estamos chegando ao ecuador da entrevista. Antes de continuar, imos escoitar unha canción do teu, non sei como chamalo, é o librodisco. O librodisco de No País do Vento. Sí. Pois imos escoitar unha canción e continuamos. No país do vento, nada queda quieto. No país do vento, nada queda quieto. Viaxan sorrisos crecentes sobre a lúa que se abala como un berce, e ollos en barcos de cores pola mar que abraza o horizonte. No país do vento, nada queda quieto. No país do vento, nada queda quieto. Viaxan tamén as orellas en buguinas que atesouran cantarelas, e as vaguas que caen das meixelas como fadas a cabalo vas estrelas.
unha bruxa no arco da vella, alumando marxas coa néboa. No país do vento, nada, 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 nada queda quieto. No país do vento, nada, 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 nada queda quieto. No país do vento, nada, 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 nada queda quieto. No país do vento, nada, nada, nada queda quieto. Ben, pois estamos de volta aquí en Ondas Novas, recordemos, estamos con Charo Pita, escritora, actriz, contacontos, estamos falando un pouco de literatura e dun montón de temas. Quería preguntarche que querías ser ti de nena. Se sempre, como xa dixeches, naciches cando os 6 anos, cando liches o teu primeiro libro, xa querías ser escritora nese momento. Pois a verdade é que sí, é que non así con... Digamos que eu non tiña claro que era ser escritora tampouco, pero sí, eu sempre a miña afinidade cos libros sempre estivo aí e en todos os aspectos, non? Desde o aspecto lector ata o aspecto máis activo da escrita. Sí, eu outra cousa non lembro querer ser, me quixen ser o corsario de hierro que había en tebeos e cosas así, pero bueno, destas cousas que Pois... que non eran operativas. E o tema... bueno, ti estudiaches filoloxía hispánica, fixen entón hispánicas. sempre tiraches por aí, non? Polo tema Sí. Como artista, cal é o teu proceso creativo? Ai, a ver, eu creo que o proceso creativo, fíxate, é lento, así como os vos visos, sabes? É un proceso creativo lento e ás veces a xente non se decata de que moitas veces para o creativo, e eu creo que para outras cousas tamén, a mellor forma de traballar é o ocio. Unha cosa que pode parecer que, non sei, que paradoxal, unha cosa que pode parecer paradoxal, pero o contradictoria, pero non é. A min, por exemplo, unha cousa que me axuda moito no feito de crear sesións de contos orais ou de ir desenvolvendo un traballo na escrita e o feito de pasear, por exemplo, camiñar. A min gustame moito camiñar e a xente pode dicir esta camiña, non traballa, non? E para min unha camiñada é unha maneira de traballar co corpo e de traballar coa cabeza e é moi importante facelo para min porque é realmente o que me está alimentando para despois poder chegar con ideas a hora de sentarme e escribir naturalmente ou a sentarme e a poñerme a crear unha sesión de contos. A pregunta do proceso creativo é unha pregunta que a mí me gusta moito facer porque en escritores, sobre todo, ou músicos e demais, eu creo que nunca van a haber dous artistas que coincidan no seu proceso creativo, é algo moi personal e non hai unha fórmula para iso, está claro. Non, eu penso que non, xa te digo, a min dame moito o punto de camiñar, é unha forma de traballar importante para min e despois outra forma importante de traballar son os amenceres, es decir, eu son alondra que se di, non? Eu traballo mellor de mañá e poder madrugar e poder estar unha mañá, pois iso, desenvolvéndome tanto na escrita como digamos na creación oral, pois para min é moi interesante. Pois antes de pasar ao test de Eladio, imos facerte a última pregunta que é máis fácil, crear unha historia ou representala? Ai, a ver, é que as dúas son creacións de historias. Ti cando estás representando unha historia estás recreando, é dicir, creando de novo unha determinada historia. Claro, eu digamos que o meu traballo principal, aínda que sí que fixen algo como actriz, a verdade é que fixen moi pouquiño como Bueno, que di actriz di contar o conto como tal. Digamos, a contar a historia ou creala? Que é máis complicado para... a creación, o feito de contalo, sí, a non? creación ou... É que eu creo que unha cousa vai unida a outra, porque cando imos poñer, por un lado, o feito de contar unha historia oral e por outro contar unha historia escrita. Cando ti creas unha historia para contala oralmente, lóxicamente
o significante, é dicir, a palabra e a súa maneira de dicila moitas veces influe tamén na historia que estás creando, porque de súbito no momento en que a estás traballando xurden ideas, pero a ideas xa non ideas abstractas, sino que saen ideas que saen do momento no que estás traballando, mesmo no momento na que estás contando no público, con público, porque unha historia oral nunca acaba de crearse. No momento en que a contas para o público aparecen elementos novos que logo vas integrando de maneira que a historia, a medida que vas contando, vai medrando contigo e cos diferentes públicos que che van regalando, que che van agasallando con diferentes cousas, sabes? É unha cuestión moi curiosa. Por tanto, o proceso creativo dunha historia, fíxate, non só está no abstracto, sino que está tamén na práctica, no momento de contar. Por tanto, é un proceso moi dinámico e non podemos separar de crear co de contar, vai moi unido. Na escrita, mira, na escrita sempre parto de ideas, pero nunca sei moi ben que vai pasar. E poñome a escribir e a historia vai se desenvolvendo, digamos que co mesma capacidade de improvisación que na oralidade moitas veces. Hai un non sabes por que van saindo cousas. E a xente varias veces pregunta na cuestión da escrita, mira, voume autopreguntar, vale? Vale. Pregunta que si prefiro escribir con lápiz e papel ou prefiro escribir con ordenador. E a mí é que me dá o mesmo, porque digamos que tamén cada método me dá diferentes posibilidades. O que me pasa coa escrita con bolígrafo é que é máis meditativa, máis pausada, máis lenta, máis tartaruga. E o que me pasa coa escrita co ordenador é que é moito máis impulsiva e ten un punto musical, porque o feito de ir pulsando as teclas do ordenador é algo moi rítmico. Sí. E dame eso, para min é casi como ir interpretando unha melodía con teclas e palabras. Bueno, pero se escribes con papel e bolígrafo, obligatoriamente tens que facelo tamén no ordenador, non? Tens que pasalo, tens que transcribilo, Sí, pasar tes. doble traballo, non? Sí, pero está moi ben, porque digamos que a maneira na que realizas o proceso tamén está aportando cousas diferentes. Ben, pois agora imos pasar ao test de ladio, escoitamos a cortina. Ben, pois o test de ladio son 11 palabras ou frases nas que tens que contestar completamente de maneira personal e son 11 cuestións que axudan realmente a coñecer un pouco máis non o artista ou a artista, senón a persoa, ou o ser humano, digamos. Dime un libro. Que difícil. Claro, que agora E neste caso con tantos libros, non sei realmente que libro dicirche, porque hai moitísimos que... Mira, vouche dicir pero máis que nada porque foi un libro que me impactou moito cando estaba no instituto e eu era moi nova. Relino hai pouco e non foi o mesmo impacto, pero bueno, que é o Cuarteto de Alejandría de Lawrence Durrell. Moi ben. Unha película. Unha película. É o mesmo, é que teño Claro, vistas que tantas películas e teño gozado con tantas delas, pero mira, vouche dicir, porque a mí esta película gustoume e ademais, bueno, ten que ver un pouco cos libros que é a da librería de Isabel Coixet. Unha canción. Ainda máis difícil. Claro, que van ser todas así. Imos de unha outra e non sei moi ben que dicirche unha canción. Podes dicir dúas. No, é Un do tres. que xa Claro. me saen aí mogollón delas. Non sei, unha canción que me guste, que son hai moitísimas.
Pois non che sei dicir, Eladio, vou suspender o test. Pois tes que aprobalo, tes que Teño dicir unha porque... teño que aprobarlo. A ver, cal podo dicir... Eu son moi mala para estas cosas, porque sempre eso, teño tantísimas A cousas última que na cabeza. escoitaches. Fíxate, o que máis escoito Na radio, últimamente no, é o meu disco, e quedo O teu fatal. disco. Vale, pois o teu disco. Non te Estou aí preocupes. porque é como que as sensaciones aí de que me apetece escoitala. Mira, a mí sempre me gustaron moito por exemplo, Simon y Garfunkel, así que pues vouche dicir unha canción deles que así que me gustou moito, bueno, son moitas que me gustan deles tamén. Que rollo, non? Isto vai ser imposible. Vai ser imposible. Vas ter que volver en setembro. Sí, creo que sí, en setembro non me vou a probar sequera. Mira, vouche dicir unha deles, por exemplo, que xusto que me saia a que menos me... Hai unha canción que non se coñece moito deles que é unha que se chama Cloudy. Pois Cloudy, xa está. Un artista, ou... Sí, un artista. Pode ser un pintor, un escritor... Bueno, hai unha un escritora músico. que admiro moitísimo, unha escritora galega que é Emma Pedreira, claramente, vamos. Agora mesmo é unha persona que me encanta ler o que fai, ainda non lino de Besta do seu sangue, que foi o Premio Xerais, pero é unha muller que me parece a creación personificada. Unha viaxe por facer. Moitas. Bueno, aquí estamos sempre no mesmo. Moitas. Pero mira, hai un sitio onde me gustaría moito ir, Irlanda, que non fun, sí. De non ter a túa profesión, traballarías de... Creo que non traballaría directamente. Non? No, eu faría o que o meu fillo. Cando o meu fillo lle preguntaban de pequeno que quería ser de maior, ele dicía que xubilado. Pois eu mesmo xubilada. Unha afición, aparte, obviamente, da lectura, da música, do cine, demais. Gústame moito camiñar. Camiñar. Camiñar, sí, é unha cosa que me gusta moito. Algo que a xente non saiba de ti. Eso non se di. Algo máis? Eso non se di, que non se di. Algo que non saiban de mí, o que sei. Eu que sei o que sabe a xente de mí, é o meu problema. Eu non te sei o que a xente sabe de mí, ou non. Depende, se eres unha persoa moi transparente ou opaca. Non sei, eu creo que non, que son transparentes, pero bueno, creo que eso pensaremos todos. Non sei. Que te gusta camiñar moito. A mí sí, o de camiñar Pois, gústame moito, non Eso seguro sei. que hai moita xente que non o sabe. Entón xa conta como... Xa conta. Un proxecto a moi longo prazo. Moi longo prazo, poñamos 15 anos, 20 anos. Home, 15 anos, 20 anos, eu aí xa vou ser moi velliña. Pero, bon, é unha das cousas que teño na cabeza, non sei se para 15 ou 20 anos, non sei se para 2, para 15, para... Pero eu quero rematar unha serie de asuntos, de novelas que teño aí para adultos. Gustaríame rematalas, pero eu eso, como son de camiñada, non son de correr, entón a cousa lévame repouso e lévame tempo. Quedan dúas preguntas do test, son as máis curiosas de todas. Unha vai ser que ti deixes unha pregunta para o seguinte invitado ou invitada, ou invitado ou invitadas, sen saber quen é, ou igual que o fixeron os anteriores invitados, que foron os Monulius Dop, non sei se sabes quen son. Son uns roqueiros galegos de aquí. Sí que me soan, sí. Quero morrer en Galicia. Sí. E, pois, igual que vou facer contigo, deixenlles que deixaran unha pregunta para o seguinte invitado, que non sabían quen ia ser, deixaron unha pregunta que, a ver, é un pouco violenta de facer. Eu xa pido disculpas de antemán antes de facela, porque a verdade que me tocou. É que A ver que me tocou. me violenta un pouco facela. Pero terías unha relación sentimental, eles son Ula e Mon, chámanse Ula e Mon. Terías unha relación sentimental con Ula ou con Mon ou cos dous ao mesmo tempo? Bueno, mira, este é un asunto que realmente tendríamos que tratar entre os tres. Eu non lle poño nunca isto Claro. na aberta a todo, entón, vamos, que se me presenten que Claro, podemos claro, podemos falalo perfectamente, Son uns vamos. tipos moi simpáticos, non? Sí, eu Pero tamén. coñételos. No, ni personalmente no. no. No, por eso digo que non, eu xa che digo que son pausadas. Entón, neste caso mesmo, eu non digo que non, sempre estou aberta, pero bueno, podemos coñecernos e dicir que
Non, é unha resposta moi galega, non? Depende. Ben, pois, entón a última, como fixeron Ula e Mon, deixo unha pregunta para o seguinte invitado, invitada, invitados, invitadas. Ajá. Eu xa sei quen é, ti non o sabes, non o podes saber. Entón deixo unha pregunta, xenérica ou non, ao descoñecido, o interrogante. Moi ben, se tiveses que escoller entre o amencer e a noitecida que escollerías e por qué? Pois moi boa pregunta e moi curiosa ademais. E, pois, dito isto, estamos chegando ao final de Ondas Novas e antes de despedir, Charo, queres dicir algo, facer algunha promoción de algo, dar un aviso? Eu dar un aviso. Que merquen o teu libro? Sí, home, iso está moi ben, sobre todo que o escoiten, que claro, para min é unha novidade. Eu nunca, bueno, hai un ano se me din que ia facer isto de sacar o libro disco, non o creería, foi todo como moi casual. Entón, eu o que sí que animo é que o escoitedes e que me digades realmente E que o merquen. que vos parece. Bueno, estou moi interesada, ¿no? en recibir o feedback Pero moi importante que o merquen, que paguen por él, non? Facerlle caso, Eladio que merquedes o libro, Mercadio, e sí que me gustaría dicir outra cousa, que moitísimas grazas por convidarme, A ti. que sinto esta dúbida personal miña entre libros, discos e Nada, cine, en pero é absoluto. que ademais é que me bloqueo, porque cada vez que se me fai unha pregunta deste tipo, veñeme á cabeza tantas cousas que ao final vexo nada. Entón, pero eu creo que, fíxate, casi a pregunta esta que me dicías ti do libro, de que libro diría, eu diría o próximo libro por ler. Pois moi boa resposta. Sí, o próximo libro por ler. Non podo dar un título, porque realmente sería o próximo libro por ler, que sempre está ben eso de abrir campo, de que haxa un futuro con posibilidades tamén na lectura, non? E moitas grazas, Eladio. Pois nada, a ti. Pois entón ata aquí, isto foi Ondas Novas, estamos os martes ás 7:30 da tarde e os mércores ás 11:30 da mañán. Espero que vos gustase, moitas grazas pola vosa atención e ata a próxima. It seems that things just ain't right.